Bueno, a exposición está formada por 17 artistas, todos eles cunha variabilidade disciplinar importantísima e significativa, que, bueno, a través desta nova temática, pois tratan de expresar a súa arte, todos eles uns con escultura, outros con pintura. Bueno, eu penso que o máis importante de destacar deles é que a defensa que fan da arte e da cultura galega, que, bueno, fan que sea algo universal. Bueno, onte na inauguración, pois a xente estuvo encantada con a variabilidade de obras que hai aquí e ca diversidade. Bueno, tuvo boa acollida. Eu penso que a xente quedou contenta como quedou a montaxe, a diversidade de obras, as esculturas aquí dos artistas barbanzás, Soledad Penalta, Alfonso Costa, Beiras Manteiga, Manuel Ayaso. Penso que, bueno, que é unha exposición que eu penso que vale a pena vela, e vela non só unha vez sola, sino repetila varias veces. Bueno, o criterio de selección, hai artistas que xa se comprometen todos os anos con esta colectiva que se fai sempre no mes de decembro e xaneiro. Bueno, sempre algún falla, entonces trátase de incorporar, ou algún non lle encaixa a temática que vamos a tratar este ano. Bueno, pois cambias algún artista e dáselle cabida a outro que queira incorporarse. Non tratamos de que non sexa máis de 20 personas, porque senón xa se fai para o catálogo tamén queda un pouco descompensado. Bueno, penso que 17 que se eligiron este ano, e, bueno, algunha incorporación nova que estuvo bastante acertado. Bueno, eu penso que as colectivas son importantes e son beneficiosas non só para o Liceo, sino para calquer galería de arte, porque sempre atrai máis xente, non? Ao ser unha variedade disciplinar amplia, pois sempre atrai máis público. E a xente, bueno, pois eu penso que ao ver así obras de diferente escultura, pinto escultura, collage, grabado, pois a xente motiva e iso. Por que ten que vir? Pois porque hai unha selección de artistas aquí da nosa comarca importantísima, como artistas xa recoñecidos, como Beiras Manteiga, Alfonso Costa, e porque eu penso que a calidade das obras está máis que xustificada. É unha calidade boísima, e eu penso que lle vai gustar a todo o mundo que se poida acercar aquí á Sociedade del Liceu, que recordo que ten un horario ininterrumpido de 10 da mañá a 12 da noite, os 365 días do ano, que ningunha galería de España nin do mundo pois ten un horario de apertura tan grande e con tantas facilidades como dá o Liceo de Noia.